Moi boas a todos e benvidos a outro programa máis de entrevistas Branco e en Botella. Hoxe contamos con Verónica Marcos. Ela é presidenta de FADEMUR Galicia. É todo un honor no segundo programa ter unha presidenta, que nunca tuvemos. FADEMUR é a Federación de Asociacións de Mulleres Rurais, para que a xente se entere de quen temos. Empezamos, Verónica, se che parece, cas entrevistas e cas preguntas. E a primeira, como non podía ser de outra maneira, pois é cal é a situación da muller rural actualmente e cal é o porcentaxe de mulleres do sector que se dedican en comparación cos homes a esta labor. Boa tarde, moitas grazas por invitarnos a Frega Televisión, a FADEMUR Galicia. Gustanos moito que conten sempre, en calquera cosa que se fale do rural, teñen que estar as mulleres. E moitas gracias por invitar a FADEMUR Galicia. A situación da muller, en canto a actividade agraria, o porcentaxe máis ou menos, sobre todo de perceptoras da PAC, que é onde nos dá máis o índice, de perceptoras, hai máis perceptoras mulleres que homes, máis ou menos un 52-53%, máis ou menos, estou dando así o atollo, son mulleres e o 47% son homes. A priori parece un dato positivo, non? En Galicia hai máis perceptoras mulleres que perceptoras homes. Despois, cando vemos a letra pequena, hai letra pequena sempre, non? As mulleres cobran da PAC, da Política Agraria Común, cobran bastante menos que os homes, unha media de 3.000 euros unha explotación da que é titular muller, unha muller e unha media de 5.000 euros unha explotación da que é titular home. En canto á situación, facendo así un análisis rápido, os continuos recortes que está habendo de servizos no rural, servizos básicos, non pedimos ningún servizo extraordinario, servizos básicos, médico, centros de día ou farmacias, servizos básicos, pois nesos continuos recortes nos dicimos que sempre afectan ás mulleres directamente. E o continuo envellecemento do rural tamén afecta directamente ás mulleres. Ese envellecemento xenera unha gran demanda de cuidados que son exercidos na maior parte polas mulleres. Entendo. Comentabas o tema das PAC, o sea, tendes máis porcentaxe, pero menos cartos. O cal, en teoría, pois, aínda que teñades máis porcentaxe, a maioría, por así dicirlo, dos cartos van para explotacións que teñen de titular un home, entón. Sí, a maioría dos cartos son explotacións máis grandes, máis dimensionadas, pero sí é certo que a maioría do diñeiro, non temos o tanto por cento do diñeiro, pero vai para explotacións onde son titulares homes. Teño que decir tamén, quero decir, intentando ser o máis exacta posible, que aí non se contan as sociedades, que agora hai moitas sociedades porque non sabemos o porcentaxe de socios mulleres e homes. Estamos falando de titulares, de un titular só. Sí, titulares individuales, xa. Sí. Entendo. E a razón, sabes cal é ou... Si é certo que, a ver, as explotacións nas que as titulares son as mulleres, si é certo que son máis pequenas, teñen moita menos base territorial, unha media de... É unha media, quero dicir, as medias nunca son xustas, non? Pero hai unha media de 7 hectáreas nunha explotación de que a titular é unha muller e unha media de 14 hectáreas no que a explotación é un titular home. Son explotacións e supoño que aí influye a propia estructura familiar que temos en Galicia de herencias, non sei, habería que analizarlo desa forma, pero si é certo que son explotacións moito máis pequenas. O sea, tamén é verdade, positivo, non sei se é positivo ou negativo, si é certo que as mulleres apostan máis en producións extensivas, o cal necesita máis terra. Mellor calidade, así me gusta, así me gusta. Entonces está claro que é unha norma que ven da directiva europea, non é nada discriminatorio, por así dicirlo. Non, se é discriminatorio porque non se primou, a ver, as mulleres son básicas, son esenciais para que os povos non desaparezan, non?
E a política agraria común, despois de, creo que son 50 anos de política agraria, máis ou menos, despois de 50 anos, neste novo período da PAC, 2023-2027, é a primeira vez que se prima as mulleres, non? Onde hai titulares mulleres. É a primeira vez que se van a primar nos pagos directos con un 15% máis. Se iso pasara ao largo da historia desos 50 anos da PAC, posiblemente a situación fora outra en canto aos pagos. Xa, estaría de a mellor en unha situación de máis igualdade, por así dicirlo, non? Claro, é dicir, é a primeira vez que se ten en conta a perspectiva de xénero na política agraria común. Despois de 50 anos, bueno, vamos con un pouco de retraso, como a sempre. Sí, sobre todo para Europa, non? Que en teoría vai moito máis por diante que España, pois neste caso non é así, non? Sempre non é así, tuvo máis en conta o home que a muller, non? Neste caso. Sí. Bueno, está ben polo menos que cambiaran e a ver si aplican coeficientes correctores cada ano e enseguida vos poñedes á altura deles. Sí, seguramente, sí. Porque vos lo merecedes, non? Sí. Ben, vamos con outra pregunta. As mulleres rurais fan actividades específicas no sentido de que son actividades que non fan os homes, son diferentes das que fan os homes, ou é indiferente, non influye o xénero? Facedes todo tipo de actividades igual que o home? Hoxe en día prácticamente os mesmos. A mecanización do campo, pois, ao longo da historia, pois axudou eso. Hoxe prácticamente os mesmos. Si é certo que os roles nos traballos están moi marcados no rural, non? E cando a muller fai de todo fora e dentro, os homes en xeral non fan de todo fora e dentro. Quero dicir que aí sí que están os roles marcados. Si é certo no que hai fora, en traballos do campo e todo eso, pois prácticamente fan o mesmo. Te refires ao mellor máis que o home traballa máis fora e na casa, pois aínda sigue mantendo o seu rol ese de que o home non axuda na casa, non? E ao mellor Sí, exactamente. Non axuda, non. Non me gusta nada da axuda, Non. Non, estamos falando de corresponsabilidade, de compartir tarefas. Non che axudo que todos comemos e todos Perdón pola puntualización. Vale, corresponsabilidade, vale. Claro. Pero a realidade é que claro, que non é así. Non fai as mesmas actividades que a muller. Non, en xeral non, supoño que haberá, pero, bueno, en xeral. Fai máis a muller, non? Pero, bueno, hai en xeral, quero dicir, na sociedade na que vivimos, si é certo, cada vez avanza máis e posiblemente nas zonas urbanas avance máis, pero, bueno, no rural ainda nos queda un traballo aí por facer de educación. Era o que quería dicir eu, que no rural quizás tamén neste ámbito estamos máis adiantados que no rural, van máis lentos aí os homes, por así decirlo. Sí. Ben, xa que entramos no tema do xénero, publicastedes o dato de que o 34,21% das vítimas de violencia machista foron asesinadas en pueblos de menos de 15.000 habitantes. A que crees que se debe isto? É porque este porcentaxe en outros casos non? A ver, esa porcentaxe é unha porcentaxe alta porque en relación á poboación, non? Porque temos moita menos poboación. Os asesinatos machistas non entenden tampouco nin de rural, nin de urbano, nin de clases sociais, nin de nada, non? Nin de educación, nin de nada, quero dicir, o sistema patriarcal no que vivimos pois é o que marca o que leva a esos asesinatos, non? É unha porcentaxe alta. Eu quero dicir que sinalar que no rural a situación, unha muller que vive unha situación de violencia ten moito máis difícil salir dela que no urbano. En moitos casos, pois vivimos 3 xeracións na mesma casa, estamos emparentados todos no mesmo pobo, coñecémonos todos. Eu sempre digo, se houbera, que non haxa, o cuartel da Guardia Civil do meu pueblo, eu vou ao cuartel da Guardia Civil do meu pueblo, e en pouco tempo vai a saber todo o mundo, non? E salir nunha situación de violencia pois, é moito máis complicado no rural que no urbano. Falando de agricultura e ganadería, pois en moitos casos
teñen o mesmo negocio, a mesma empresa, son titular ou cotitular da explotación, quero dicir, están os dous no mesmo traballo todo o día dentro e fora. Salir desa situación é moi difícil. E Sí, os recortes, ademais, o non ter servicios cercanos, un centro de información á muller, ou eso, e as dificultades do transporte tamén dificultan, bueno, moito eso. Salir de situacións de violencia. sí, xa é difícil incluso nas cidades, para canto máis no destino rural, en povos pequenos, que se conta con menos medios, con menos axudas, con menos estamentos a donde recurrir, o que dicir, non? E me preguntaba eu, que dicías ti, o porcentaxe parece alto, non? Sí, Parece, é alto. É alto, eu aí... é moi Sí, alto, pero moi alto. en número, vamos a dicir, por así dicilo, no número tamén é alto. No número tamén é alto, pero, a ver, tampouco non sempre demandamos que queremos estudios por índice de ruralidade. Por explicarche algo, os partidos xudiciais dan os datos xerais ao seu partido xudicial. Se o partido xudicial de Vigo, nós non sabemos se vai a ser zona urbana ou rural. Se é o de Vilalba, en Lugo, pois sabemos que é toda unha zona rural, non? Entón, son datos exactos, estou falando non só de asesinatos, senón de denuncias, de ordes de alexamento, todas esas cousas, non? E nós eso sempre demandamos, os índices de ruralidade, se é un dato alto, pero eu quero dicir que tampouco os escribamos só nos asesinatos ao rural, non? Senón que pasa no rural e no urbano. Pero nós o que queremos, e para poder traballar nos sistemas, é que queremos que desagreguen os datos por índice de ruralidade, non? Por exemplo, o IGE fai o rural fronte ao urbano, pero en cambio en temas de violencia machista non se desagregan eses datos. Son os que dan os xulgados. O sea, este índice está referido simplemente a povos rurales, por así decirlo. Non incluyen as cidades nin as grandes cidades. Non quero dicir eso. Un partido xudicial que é o que che dá os datos non che desagrega. Se non é o partido xudicial de Vigo, non sabemos se é zona urbana, se é rural, se esas mulleres son de zona urbana ou son rural. Se é o de Vilalba, que todo o seu partido xudicial é rural, si sabemos que esos datos son reais. Esos datos, pois eso, desagregando datos. Por exemplo, nos en Fademur, a nivel estatal, facemos un contador de mulleres asasinadas. Por exemplo, este ano van 38 mulleres asasinadas e 13 son rurais. Nos miramos por concello, e o que é o concello menos de 20.000 habitantes, que é o que se considera concello rural, pois sabemos que esta é unha muller do rural, unha muller asasinada. Entón, aí desagregamos os datos, pero si é certo que nos resulta moi difícil cuantificar eso desde o momento, mentras non desagreguen eses datos, por índice de ruralidade, por zonas máis poboadas ou menos. E queremos, é o que demandamos sempre, que nos desagreguen eses datos para ter datos exactos, incluso por concellos. Pero, bueno, polo que me dis ti, si son 18 de 34 mulleres, 13. ou 13, bueno, 13 de 30, este ano, vamos de ano. De 38, se está acercando casi á mitade, e o está acercando e se está incluindo toda España, por así decir. Sí, ese é os datos de España. Entonces, é un índice máis alto, claro, un índice máis alto que no urbano, tendo en conta a poboación do rural, que é moito menor, non? É un dato moi elevado. Sí, pero é un dato moi elevado por rural. Moi elevado, sí. A que crees que se debe que haya... Porque, para min, comparativamente, eu saco a conclusión de que hai máis violencia de xénero no rural que no urbano, con estes datos. Non o sei, eu tampouco aí quero señalar que haxa máis violencia no rural que no urbano. Si é certo co que decía antes, non, da situación das mulleres para sair das situacións de violencia é máis complicado e nos algúns datos nun estudio que fixo Fademur decíanos, por exemplo, que se recoñecían todos con machismo,
que estaba máis arraigado no rural que no urbano, non? Casi un 80%, non lo dicía, un 80 máis ou menos por cento, que é un dato bastante. Supoño que esa cultura patriarcal que supoño que influye. Aí nese estudio que fixemos hai datos escalofriantes, non? Nós, pois, na enquisa que fixemos, pois, 6 de cada 10 mulleres enquisadas coñecían eh, unha situación de violencia no seu entorno, que nos parece un dato elevadísimo, non? Quero dicir, nunha reunión estamos 10 e resulta que 6 coñecen unha situación de violencia no seu entorno. Parecenos datos elevadísimos e que hai que incidir especialmente, traballar especialmente neso. Bueno, na lei que sacaron fronte á violencia machista no ano 2004 non contemplaba a especial situación das mulleres do rural canto á violencia machista. Na lei do 2007 que xa se contemplou a equidade no reparto dos recursos para o rural, para loitar contra a violencia machista. Pero pasou que hasta 2020 ninguna administración fixo polo menos campañas específicas cara ás mulleres do rural. E nós, na enquisa que fixemos no 2018, si é certo que o casi 80% das mulleres coñecían as campañas, pero o 83% non se sentían identificadas con esas campañas, co cal, ao mellor, hai que traballar en campañas específicas para as mulleres do rural, non para... As campañas que se fan son campañas xerais e ao mellor hai que traballar en campañas específicas ás mulleres do rural. E supoño que teñen que preguntarnos, non? Como as teñen que facer? Porque se as mulleres non se senten identificadas con esas campañas, é un traballo en balde. Falando de campañas, que agora entraremos en elas, ao mellor tes toda a razón, non? Que hai que diversificar, non diversificar, sino atinar máis según a idiosincrasia de cada zona, non? Como ti ben dicías, quizás polo o ámbito rural pois ten unhas connotacións especiais que xa ti comentaches, evidentemente é máis difícil ou vai máis lento, por así decirlo, ese sentido de patriarcado que hai tarda máis en ir desaparecendo ou disminuir, e os casos de machismo igual, ao mellor nas urbes e nas cidades, pois eso vai máis un pouco máis avanzado que eso, non? Que esa quizás sexa a explicación, non? Sí, pode ser que sí. Quero dicir, ao final, eu sempre creo que tamén temos que educar en igualdade desde que se nace, igual no rural que no urbano. Eso por suposto, hai que educar, pero claro, aínda que educas, se despois os maiores non dan exemplo... Sí, eso é certo, sí, é verdade. Había que educar a todos, non? Sí. Nós eso facemos. Perfecto. Xa que comentabas o tema do que facían da publicidade e dos carteles da violencia contra as mulleres, que había que facer un diferente para os do rural, se fan un como que sacaron este 25N, non? Pois non sei, creo que de pouco valdrá. Vos sacastedes unha nota de prensa mostrando a vosa repulsa contra o cartel da campaña da Xunta da campaña de violencia de xénero, porque según alegabades que era inapropiada, porque puñía o foco nas mulleres, na súa forma de vestir, de actuar, de conduta, etc. Vamos, que responsabilizaba as mulleres da violencia machista que padecen, o sea, como si lle pegaran ou as violaran porque elas o buscaban. Vamos, me parece inadmisible, non? A nos pareceunos lamentable porque eu sempre pensei que eso xa o tiñamos superado. E é unha volta atrás, é dicir, volver a poñer o foco nas mulleres, culpabilizar as mulleres é unha volta atrás en anos, en traballo de arte. Non pareceunos lamentable esa campaña
e por eso sacamos a nota de prensa. Non podemos permitir un paso atrás en culpar as mulleres en calquera situación de violencia, e nunca é culpa delas, sempre é culpa do maltratador. É dicir, se tú sales a correr pola noite, quero. Non pode pasar, pero pasa. E tú sales a correr pola noite, bueno, dicir, temos o dereito de ir a donde queiramos, como queiramos e da maneira que queiramos. É dicir, hai que poñer o foco no maltratador, non na maltratadora. E unha volta atrás, bueno, moi grande. E máis por parte dunha administración, encima, que é máis grave. Exactamente, era o que eu dicía, que me fixen eco da noticia na revista A Feiga tamén, e vos comentaba tamén nas redes, non? Que é o que distí, que ademais eu creo que é unha campaña parecida. Eu que levo anos en medios de comunicación, eu recordo, pois, ao mellor fai máis de 10 ou sobre 15 anos ou así, eu creo que se fixeron xa unha campaña nese mismo sentido, Sí, co mismo mensaxe, non? Entonces, a min, 15 anos despois, que volvan a facer outra campaña co mismo mensaxe, pois non sei, me parece provocador, quizás, evidentemente, isto fixo unha axencia, pero conta ca aquiescencia da Xunta de Galicia, está claro, porque senón o cartel alguén a ten non que saía, mirar, non? quero dicir, Ao mellor, unha xente... ao mellor buscaban a polémica para que se Non falara sei. do tema, pero non é, o sea, non é buscar polémica, non hai que buscar polémica, o que hai que buscar é erradicar a violencia contra a muller, contra a Claro, de xénero. non se trata de buscar polémica. E ademais, eu sempre digo, si, encargo son axencia de publicidade, pero alguén a revisará, digo eu, Iso antes de decía eu. sair. E xente que teña formación en violencia, que se alguén a revisa que teña formación, non saca eso. É dicir, non sale unha campaña así, así, sin revisar por ninguén. Sí, o que Pero pasa é bueno, que é o que decías tú, houve outra campaña anterior, xa fai anos, e eso parece unha volta atrás. sí, é completamente retrógrada, está claro. Non sei, os políticos parece que están alporizados, non sei que lles pasa. Xa Inés Montero, que aínda que seguramente tiña razón, pero bueno, a maneira e as formas ás veces fanche perder a razón, non? Sí. Está claro. É iso. Bueno, vamos a pasar páxina do tema da violencia de xénero. Esperemos que como dis ti, se vaya educando en igualdade o home e a muller, e que son dous seres que teñen que ser iguales en dereitos. Evidentemente, hai diferencias biolóxicas, pero non ten nada que ver. Teñen que ter os mesmos dereitos. Teñen que estar en igualdade na sociedade, non pode haber ninguna diferenciación. Eso que quede ben claro. Dicía, pasamos páxina, fai pouco vos señalastedes 5 barreiras ás que se enfrentan as mulleres emprendedoras. Cales son esas 5 barreiras e como pensades que se poden solucionar? Vaime dicindo ti que non me acordo de memoria de todas. Vaime dicindo e vouche explicando por qué. Vale, pois vouche dicindo eu que teño aquí unha chuleta. Sacamos nos a nota de prensa, pero de memoria non me lembro. Evidentemente, é imposible recordarse É imposible, sí. de todo, non? Tes que repasalo, está claro. Sí. A primeira que a min foi as outras máis ou menos as entendía, non, pero hai algunhas que así non as entendo, por eso quero que as aclares, porque eu creo que debe haber moita xente que non chega a visibilizalas claramente, como é a primeira, que é a visibilización. A ver, a visibilización e poñelo o foco nas mulleres emprendedoras parecenos básico, porque ademais danse dúas circunstancias no que nos traballamos con moitas emprendedoras.
o 52% dos proxectos de emprendemento en concellos de menos de 2.000 habitantes son mulleres. Quer dizer que é un dato xa importante, superan os homes. E ademais, son proxectos de emprendemento que son innovadores no seu entorno, son capaces de ver a necesidade que hai dun determinado servizo no seu entorno, non? E ademais son bastante máis comprometidas co medio. Comprometidas co medio, refírome, pois son todos proxectos sostenibles, non? Nese sentido é un pouco diferente. E a visibilización parecenos importante para sacar adiante os seus negocios, porque enfrontanse a moitas dificultades. Hai, que non sei se neste punto ou no seguinte, por exemplo, hai unha axuda da Xunta que está o programa EMEGA, que está dirixido a mulleres en xeral, e dáse unha circunstancia que, por exemplo, no rural, se tú eres produtor e ademais transformas, non podes ir a esa axuda. Para proxecto de transformación tens que crear unha sociedade diferente, non? Por exemplo, ti tes unha explotación de vacas de leite e queres montar unha queixería. Para montar a queixería e ir a esas axudas, tens que crear unha sociedade diferente. Parecenos unha incongruencia, non? Deberían poder recibir axuda todo o elemento da cadea, non? Si é certo que polas axudas de minimis, e iso pode haber un inconveniente, pero deberían modificalo de alguna maneira. Que unha muller que ten, non sei, grelos, e quere secar os grelos, pois poder ir a esas axudas con todo o proxecto. Sí, está claro, igual que nos outros sectores. Hai autónomos, hai medias empresas, hai pymes, todos deben ter axudas. Todo o mundo, sí, o que pasa é que non che poñen eses inconvenientes. Eu non podo ser produtora e ademais transformadora. Non discriminarse por esa razón. Claro. Me chama a atención o dato que destes, non? Que o 52%, o sea, superan as mulleres, os homes, incluso tamén no campo. Era un dato que eu descoñecía, o sea que a muller se está metendo en todos os ámbitos da sociedade, en todos os sectores, cada vez máis. Sí, este dato, en concellos de menos de 2.000 habitantes, pero parecenos moi positivo, non? E ademais, nosa experiencia dinos que perviven moito máis no tempo. Quer dizer, que dura máis no tempo, non montan o proxecto e aos 3 anos pois xa non sigo. Si é certo que son proxectos que duran moito máis no tempo. Os que regentan as mulleres, por exemplo, non? Sí. Porque a maioría deles son xa que veñen de generación en generación. Non, eu refiro a proxectos de emprendemento novos. Novos, vale. Novos. Ese dato do 52% son mulleres que homes. Perfecto. Que emprenden máis, montan máis a súa empresa, mulleres que homes, en concellos de menos de 2.000 habitantes e ademais perviven moito máis no tempo. E o que che decía, e son capaces de ver as necesidades do entorno. Perfecto. Ahora sí que o entendí. Vale. Pero non descarta entonces a miña tesis, de que a muller se está metendo en todos os campos. Sí. É que o futuro é das mulleres, vamos. As poucas que quedamos. Que é outro do problema, que non falei deso, da masculinización, que é outro dos problemas. Como a que te refires? A masculinización do rural. Non teño dato agora, pero si é certo que vamos hacia unha masculinización do rural. Nós temos outro dato que así que asusta un pouco. É un dato de España, que son 3 de cada 5 habitantes que abandonan os povos españois son mulleres. O sea, que estamos asistindo a unha masculinización. Non sempre decimos que o rural penaliza as mulleres nese sentido, polo tema dos recursos, polo tema de ter as opcións laborais son bastante máis en precario, decir, que penaliza as mulleres. Sempre non o dixen ao principio, que sempre digo, sempre decimos que hai unha dobre discriminación, primeiro por ser mulleres e segundo por ser do rural. Bueno, pero Aínda que nesto do despoboamento empezanse a ver brotes verdes. Por eso dicía eu que aínda que haya datos negativos por un lado, pero hai outros positivos que lle poden dar a volta a ese outro, non é revertido.
Mira, vouche contar unha anécdota. Sí. Vouche contar unha anécdota. Eu son un pobo dos Ancares e somos 40, bueno, casas hai 35, pero quedan 17 habitadas e somos 40 habitantes. Pois acaban de instalarse aquí unhas familias holandesas. Como dato curioso e positivo. Ajá. E acaban de instalarse para dedicarse a... Pois son unha familia, unha parella con fillos e outras son unha nai e unha filla. Acaban de virse a vivir aquí. Pero para dedicarse a labor Unha das familias, sí. Ajá. Unha das familias, sí. Con ovellas e cabras. Estupendo, estupendo. Digo porque estou aquí dando datos moi negativos. Tamén hai. Sí, que hai cousas positivas tamén e cousas boas. Claro. E que incluso veña xente de fora e que nos vexa que nos vexa como que hai vida, non? Que temos que hai vida, sí. Eso é bonito, vamos, sí. Non? É de agradecer. Ben, vamos co segundo, que é a financiación. O das barreiras que apuntabades, a financiación. Sí, era unha desas o programa Mega, pero que che explicaba antes, que era a financiación. E despois, eu vexo que as axudas van destinadas moitas veces a proxectos moi grandes, moi tal. E eu creo que hai unha necesidade de crear axudas pequenas e con menos burocracia, unha necesidade grande. O mellor un proxecto dunha muller non vai invertir 300.000 euros, pero o mellor cunha axuda de 30 ou 40.000 lle veñe ben, e se hai axudas, por exemplo, dos GDRs, que non podían ser proxectos de menos de 60.000 euros, pois ao mellor nun determinado momento, pois unha muller necesita axudas pequenas, e acceder a esas axudas pequenas é moi complicado. Estou falando, son mellor unha axuda de 20.000 euros, todo iso é moi complicado acceder a elas, ou incluso a un crédito pequeno, non? Mais para a muller de pos homes. Non, aí non hai, quero dicir, pero xe, o que quero dicir, non é igual a dificultade para os dous, pero si é certo que os proxectos das mulleres son máis pequenos, non? Sí, depende do proxecto, vamos. Claro, e ademais tú date conta que o proxecto nun pobo, normalmente tú telo na tua casa. Mellor xa non necesitas unha instalación, crear unha nave, digo por cidade. E a veces eu creo que hai unha necesidade de axudas pequenas e fáciles de solicitar, menos burocracia e todo eso. Está claro, pois o goberno ten que darse de conta, ten que... Iso é máis barato, ademais, que non acabo de entender por que non dan estas facilidades, pois que pode haber axudas de 30.000 euros, cousas 20.000, pois o mellor para algo puntual. E iso é moi difícil. Sí, porque probablemente pase como na economía en xeral, non? Que a maioría dos postos de traballo os crean pequenas empresas ou autónomos. E no campo, ao mellor, pasa probablemente o mesmo. Ninguén vai ir a un crédito ICO, porque se para as grandes empresas, quero dicir, outra facilidade para eso, de cousas máis pequenas, porque a necesidade non estamos falando de cantidades elevadas. Eu non acabo de entendelo, porque en realidad menos diñeiro, un presupuesto relativamente grande, axudas a moito máis xente. Xa, sí. É como distí, hai máis granxas ou xente individual que se dedica ao rural, ou que se dedica ao rural, que grandes ou mangas ou tal. Eso é un número pequeno en comparación ao outro, non? En comparación ao outro, sí. Vale, correcto. Un dato, unha traba das que poñíades. Estamos na era da digitalización, está toda Europa, está todo o mundo pensando na digitalización. Na digitalización é que todo sea verde como o campo. Pero no campo parece ser que a digitalización falla. É unha barreira. Falla a digitalización, non, fallan as conexións. Nós estamos dispostos a digitalizarnos, o que queremos é que ter conexións de calidade. Hoxe non hai niebla, nin trona, nin hai tormenta, entonces teño unha conexión decente, non? Queremos conexións dignas, é básico para aprender rural, para que a xente quede. Na pandemia, por exemplo, cos nenos que, cando estábamos confinados,
E os nenos tuveron dificultade para acceder ao espacio de educación, para os seus deberes e para todo eso. É dicir, porque moitos casos non tiñan conexión, ou temos conexións penosas. A digitalización para o abandono, para que veña xente, para todo, é básica. Hoxe, e ademais, no mundo en que temos que facer todos os trámites que a administración digital é que resulta inconcebible. Quero dicir, todos os trámites que tú faz agora, tú relacionas agora cas administracións, todo digitalmente. É dicir, non podemos ter conexións como as temos, non? Si é certo que foi mellorando co tempo e hai avances e hai ancha en algúns sitios, pero ainda queda moito por andar. Sí, a iso me refería eu cando dicía que fallaba, non me refería a que Sí, entendiste, sí. a que fallara o que tiña, por exemplo, internet, non, senón que fallaba que fallaba o goberno pois digitalizando o rural, pero era o que me refería, non? Claro, Que se che obliga a facer todo digital, pero non che pon os mecanismos para que podas facelo, de que sirve? Claro, é que ademais, dase unha cousa, que encima, por exemplo, os que temos satélite, non? É máis caro, bastante máis. Eu non teño unha oferta que poda haber en calquera cidade, internet básico, máis chamadas, non sei que, eu eso non teño acceso a eso. Xa, sí. Que é bastante máis caro, Sí, entendo, porque a única maneira de chegar a certas zonas rurales, sobre todo a donde destino. Eu entendo do satélite, pero a ver, claro. Claro, eu entendo do satélite, pero empezamos a estar fartos de que sempre sean máis caros. Xa sei que somos caros, que estamos cada un moi separado, pero produces unha discriminación, porque nos nosos impostos non nos desgrava non ter eso. Sabes? Quero dicir... Sí, debían darvos unha axuda. Claro, quero dicir, internet é bastante máis caro, porque non tes esos paquetes e ofertas que te ofrecen unha cidade, no rural, vamos, complicado con os satélites. Ben, Verónica, outra das barreiras que poñíades era a simplificación. Esa tamén, cando a leín, pois tamén me chocou, porque non cheguei a entendela, a visibilizala de todo tamén. Que enlazan todas unhas cas outras. Ao final, a simplificación é a burocracia, o tema das conexións a internet, que agora ten que ser todo telemático, enlaza todo, simplificar todos os procedementos. Xa, ao final a burocracia é complicada e ademais, cando todos temos toda a nosa vida nas administracións, quero dicir que resulta un pouco extraño, non? Quero dicir que cando todos temos todo ali. Presentar, pois eso, a veces cousas dúas veces, bueno, simplificar todo eso. Sí, canto máis tecnologizados estamos ou canto máis digitalizados estamos, a burocracia parece que non deixa de... Non desaparece, non? Como o chiste aquel, non sei se era de Asteris ou de tal, que iba a un mostrador, mandaba uno para outro, do outro para outro, vamos. Sí, o sea, ahora son ventanas. Sí, ahora son ventanas, non? Ahora son ventanas. Pero bueno, quero dicir, cando todos estamos tan controlados, sabes? Quero dicir, que teñen toda a nosa vida, todas as administracións, pois, iso simplificar. Pois, tantas administracións como hai, tanto personal como hai, realmente tes razón que deberían simplificalo moito máis. Bueno, eu no do personal non estou de acordo de tanto personal. Quero dicir, nos no rural eso vémolo, por exemplo, que sei, as oficinas agrarias comarcais cada vez teñen menos personal. Quero dicir que eu aí... Sí, no rural é o contrario. É o contrario, sí. É o contrario. O mellor había que sacalos tantos das cidades e repartir máis polo rural. Pois o mellor había que facer eso, non? Si é certo que vemos os servicios das administracións no rural que cada vez hai menos personal. Tens toda a razón, é como a banca. Sí, igual. Se foi do rural... Claro, foise do rural, tal cual. Foise do rural
Cando falo de recortes, que agora que falache da banca, eu no meu concello, o verán pasado, quedamos con médico 3 días a semana. Pechou o banco que había e o colexio é prácticamente unha escuela unitaria. Hai 2 aulas para todo infantil e todo primario. Son as escolas de fai 40 anos que pechamos porque os centros educativos para centralizar nos colexios para unha mellor educación, pois agora volvemos a eso. Pois, se queren que a economía sexa verde, Sí, teñen sí, que incentivar o rural. sí, eso está claro, sí. O sea que se poñan a traballar e a incentivar o rural. Sí. Ben, outra das barreiras, e a última que indicabades, era o tema da formación. A formación, cando falaba do colexio, bueno, primeiro a formación básica, se empezamos en cadena hacia arriba, as universidades, pero incluso os ciclos de formación profesional, pois o mellor en agricultura e gandeiría son poucos. Creo que hai 4 escolas de formación, 4 escolas de formación agraria non, que hai 4 centros onde hai módulos formativos en agricultura e gandeiría, un é privado, 3 están en Coruña e un está en Lugo. Dir, parecenos, se queremos, pois eso, incentivar, por exemplo, a agricultura e gandeiría, pois o mellor habería que ter ciclos formativos oficiais en máis institutos, non? Quero dicir que a formación e o acceso á formación, que volve a estar relacionado tamén cas conexións a internet, que ao final estou volvendo sempre ao de internet porque ao final daste conta de que é básico para a formación. Decías tú que era a última. Nos aí hai cousas, nos falamos de internet, como a dificultade para aprender, pero hai outras dificultades. Hai Non, outras eu dixen que era dificultades a última que apuntastes vos. que apuntamos nos, non, si é certo, si. Pero bueno, quero dicir, isto é moito máis largo. Hai outras dificultades, pois hai dificultades como unha rede de saneamento, por exemplo. Se tú vives en unha zona de rede natura, tes unha igrexa ao lado que está bueno, están catalogadas todas por patrimonio, tes outras dificultades. Tú, ao mellor montar a poñer unha empresiña nun polígono industrial é bastante máis fácil que poñelo en zona rural, e volvo á burocracia que decíamos antes. Se tú, estás afectado por rede natura e por patrimonio, pois os teus proxectos van ir a patrimonio e a medio ambiente, co cal dificulta. E tes outros condicionantes que fan que sexa moito máis caro calquera proxecto, non? Non podes poñer o mismo, construir o mismo nun pobo que nun polígono industrial, unha pequena empresa, non? Quero dicir que che dificulta moito eso, a rede de saneamento, se tes unha empresa que xenere determinado tipo de residuos. Quero dicir que eso son unhas dificultades añadidas que encarecen moito os proxectos. Sí, claro, por encima, si as autoridades, si por encima non hai xente, pois din pa que o vamos facer? O sea, por un lado Claro, queren levar xente ao rural, pero por outro lado din, claro. Eu ten que é como unha contradición, non? Sí, é unha contradición e ademais ten que haber unha complicidade no rural e no urbano. Tú, se non hai xente nos pobos, non vai haber carreteras para que veñas a visitalo. Quero dicir, non vas a ter servicios, servicios refírome, pois, a hostelería, non sei, quero dicir, se non hai xente, non vai haber nada deso, non? Sí, está claro, hai moita xente, Claro, o sea, hai moita xente que se veu do campo para o rural, e agora estáse vendo que ao millor hai uns índices de paro no urbano, e ao millor pois ese índice de paro pois con proxectos, con estudios, claro. tal, podían ter salida no campo, non? Podían ter salida e Que sen distí. dificultalos, pero claro, tú ponte a montar calquera empresa pequena nun pobo e as dificultades son e xa non che digo nada se tes restriccións e ademais os condicionantes son outros, quer dizer, tú non podes construir igual. Tens que construir con pedra, os revestimentos, todo eso que encarece un montón. Pero tendrán que poñer as normas e as bases Non para... digo, non estou dicindo que non se mal entenda que cada un paga o que lle dé a gana, pero si é certo que é bastante máis caro emprender. Sí, está claro. As normas hai que cumprilas, Claro, pero teñen que ser, as normas teñen que claro. ser aceitadas
a cada sitio, claro, hai que cumplilas, que teñen que ser aceitadas, pero hai que poñer os medios para claro, que todo eso se poda dar, porque en cantas ciudades, Santiago mismo, que son povos embellecidos, e as casas embellecidas e queren que se restauren, seguindo unhas medidas e unhas normas moi rigurosas que para calquera familia se lle fai moi difícil pola inversión que supón, pois a autoridade daba unha axuda, non? Pois claro. neste caso tamén, o sea, ten que haber unha complexidade entre todos e poñerse de acordo e poñer as medidas para que se poda levar a cabo e facelo, non? Porque Sí, sí, sí. dicías mm, eh, que había unha escuela de estudios rurais na Coruña, Coruña Centro, que, bueno, No, vale, no, non na Coruña Centro, digo na provincia, no, no. na provincia, non na Claro, no, no, están Coruña Centro. repartidos pola provincia, pero, por exemplo, hai, creo que son 3 en Coruña e unha en Lugo. Quero dicir, Sí, sí, bueno, non está proporcionado, porque evidentemente claro, e ao mellor, pois, se é unha zona moi gandeira, pois ao mellor necesita unha escola para rapaces, para un ciclo formativo, ou se é unha zona moi agrícola, pois ao mellor necesita unha escola, quero dicir, sí, sí, que sí, sí, tampouco se incentiva eso. sí, que pode haber algo pode haber gandería, pode haber agroforestal, sobre todo Claro, tanto, me claro. refiero nas provincias da Coruña e Lugo, quizás no centro tirando hacia Lugo e hacia Claro, Ourense, pero hai que pero por exemplo adaptar, en Ourense quero dicir, que non haxa ninguna escuela que é rural completamente, claro, claro, pero eu digo relacionadas co medio, non? Ciclos formativos claro. oficiais da Consellería de Educación, recalco, que relacionados co medio e repartidos, porque ao final eu o instituto que teño máis cerca, bueno, xa non ten ningún ciclo formativo. Eu son da zona de montaña, do Chinchilla, dos Ancares e Vacuno de Carme. Sí, sí, sí. Pois ao mellor teña que haber algún ciclo formativo relacionado. Hai pouca xente, non? Pero estou poñendo un exemplo, pois ao mellor fomentar estudios que esteñan relacionados co que haxa nesa zona. Sí, sí, claro, pero hai que dinamizar todo, hai que dinamizar Claro, a se queres economía. dinamizar, pois hai que empezar por todo, Claro, pola educación e por entonces todo. hai que incentivar certos sectores e todo eso Claro, porque hai 3 millóns de parados e, claro. e habrá que traballar porque senón Mm. están en peligro as pensións que nos falan, bueno, non vamos a entrar De nese tema todo, non porque entramos que sepa moito. senón xa nos liamos aquí. Bueno, outro tema que, que tendes na vosa axenda, e ademais creo que terminou ayer terminou o plazo, que é o evento chamades Foto Rural, que xa ides pola 16ª edición. O sea, xa van alá unhas cuantas edicións, o que demostra que isto funciona, non? Que perseguides? Que objetivo tendes con isto de Foto Rural? A ver, eso é, cando me decías o de visibilizar as mulleres, pois basicamente eso. Basicamente eso, visibilizar as mulleres. Por eso facemos ese concurso que máis ten un éxito tremendo, tremendo. A cantidad de fotos que hai cada ano é cada vez a máis, non? E perseguimos eso, visibilizar as mulleres e a evolución ao longo do tempo, non? Como evolucionou e como hai moitas mulleres en moitos proxectos e en moitas cousas e facendo cousas moi modernas, non? Pero é basicamente visibilizar. O sea, son fotos, por así dicilo, que teñen como obxectivo a muller rural, Sempre, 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 sí, sí, sí. enfocadas aí. Perfecto, Sí, visibilizar as súas discapacidades. visibilizar, sí. Bueno, E pois teño vamos que xa. decir que ademais a calidade das fotografías que nos sorprende cada ano. Sí, sí, digo, porque algúns son, quero dicir, aí podese presentar calquera, nós non lle pedimos, non ten Sí, méritos, sí, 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 e, sí. sorpréndenos, non? Sí, sí. É que hoxe hai móviles xa que fan fotos mellores Maravillosas, que pero sí, cámaras, sí, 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 que cámaras, e cámaras moi sí, boas. sí, sí, é verdade, sí.
É increíble, é increíble. Bueno, vamos a ir terminando. Vouche ca última pregunta. Vouche a pedir que aproveites este escenario que tes e que te imagines que este que está aquí enfrente, que non son eu, que non son Álvaro Filgueira, sino que é o conselleiro de Medio Rural, Xosé González, que nos sigue, ademais, sigue a revista. Que lle pedirías a Xosé González? Bueno, o primeiro, que é a lei da que tanto nos fala, que é a lei de recuperación de terra agraria, que nos, pues eso, felicitamos porque nos pareceu importante que tuvera en conta as mulleres a hora de priorizar o acceso á terra e, sobre todo, as mulleres vítimas de violencia de xénero. Pero, claro, como todas as leis, hai que poñelas a funcionar e dotalas de presupuesto. Porque a lei está ben, pero hai que dotalas de presupuesto. Queremos un presupuesto grande e ademais, eso, poñela a funcionar. E, ademais, queremos que todas as leis que saian da Consellería de Medio Rural, órdenes, decretos, teñan sempre perspectiva de xénero, priorice as mulleres, sempre. Iso nesa lei foi a verdade que foi a primeira vez. Pero no futuro que non pasaremos como non, como non haxa perspectiva de xénero. Si que teño que decir, ademais, que nos parece importante que contou con Fademur para o grupo estratégico, creo que se chama así, da nova PAC, e sí que é certo que contou con Fademur, a única entidade que contaron que nos pareceu, importante, non? Pero eso, que sempre ten que haber perspectiva de xénero en calquera lei que afecte o rural. Eu diría que ten que haber perspectiva de xénero en todas as... Pola supervivencia dos povos, basicamente, quero dicir, é unha necesidade. Sí, está claro que necesítanse homes e outra mulleres, cousa, necesítanse homes e mulleres para sobrevivir. Hai que ter en conta as mulleres sobre todo. Exactamente. Outra cousa que se me olvidaba tamén para decirlle, estánse constituindo os novos GDRs, as novas directivas dos GDRs, non pasaremos ningún que non sexa paritario, dos grupos de desenvolvemento rural, que non pasaremos ningún. O mana política, vamos. Claro, no, nos miramos todo, lemos todo e miramos. O sea que listas paritarias, non? Sempre paritarias, sempre. Que a veces dicen non pode haber cuotas, e que se non as hai. Mira, outro dato que che vou a dar, que é o tema das cooperativas. As cooperativas, que máis ou menos os socias das cooperativas son o 49%, socias mulleres, quer dizer, máis ou menos está igualado, pero na dirección das presidentas das cooperativas son o 9% mulleres. Quero dicir, e nas directivas, quero dicir que cooperativas agrarias, me refiro. Quero dicir que nós estamos pendiente de todo o que se hai por aí. E no tema dos GDRs, pois tamén o apunto, que estamos vixiantes. Sí, está, ao final, sucede un pouco como en todo, non? Como na gran empresa que a maioría son homes e menos que hai un teito de mulleres, cristal. Ten que, exactamente, isto vai a ir evolucionando, non teño ninguna dúbida. Eu son dos que penso que o futuro é da muller, de verdad. Eu creo que evolucionamos, non? E que conseguimos cousas, pero nin un pasiño atrás. Pero tendes que seguir evolucionando, está claro, está claro. Pois moi ben, Verónica, foi un gran placer falar contigo. A verdade é que visibilicei o campo doutra maneira, o coñezco moito millor gracias a ti. Espero que os que nos vexan pois tamén o fagan, non? Repito, foi un placer. Nada, acabouse este branco en botella. Vémonos no próximo. Hasta logo a todos. Hasta logo.